Necesitaba, pois, para tempo fora, pois, oye, podría ser máis ameno, mellor, máis tal, pero bueno, aquí cumplimos, da igual que nos levemos aquí ou nos fallamos, nós vamos para arriba. Pois hoxe estamos de volta para homenaxear as veciñas e veciños de Moaña que sufriron a represión da ditadura unha vez perpetrado o golpe de Estado. E vamos a recordarlos como fixemos desde o 2006 coa palabra, coa poesía, coa forza que nos dá a memoria. Comezamos no 2020 facendo o recital a carón do monolito da memoria. Nestes 5 anos xa pasaron algunhas persoas recitando, outras repetimos cada ano, en fin. Este ano, por diferentes motivos de tanta actividade cultural que temos neste pobo, decidimos suspender para outra ocasión unha charla sobre unha especie que íbamos a facer de homenaxe ao 25 de abril que se conmemoraba o 50 aniversario. E, bueno, máis para diante se fará. Pero creamos unha nova actividade que se celebrará o 31 deste mes, como é facer unha ruta por estes lugares de memoria na cual pode participar todo o mundo, porque é en línea recta, non vai haber nin costas nin baixas, desde o Peirao hasta o monolito da memoria. E aí vamos a falar deses lugares. Tamén vamos a falar para que non a xente Asistencia. O meu tema falará dos mártires de Angueiro. E diz así: para sempre quedarán gravados na nosa frágil memoria aqueles 11 mozos cangueses, non esquecidos e recoñecidos como os mártires de Angueiro, que na nosa mente temos os metidos. Aquela desgraciada noite dun 28 do mes de agosto do 1936 nun camión foron metidos polos falanxistas custodiados, baixados no lugar de Angueiro e alivimente fusilados. Todos mozos, algún adolescente entre os 15 e os 46 anos, todos humildes traballadores, canteiros, albaneles e mariñeiros, nas mans daqueles depredadores. Como anécdota, un logrou fuxir polo monte arriba hacia Aldán, en Punta Subrido, sendo alcanzado polos seus criminais perseguidores, onde ali mesmo foi fusilado. Así completaban a morte de 11 indefensos traballadores, que por reclamar pan e justicia foron vilmente asasinados por aqueles crueles torturadores, arrogantes, desapiadados, abusadores e tiranos coas pistolas ameazando. Sentían os donos de Galiza, os inocentes ian matando, sin entrañas e sen sentimentos, non eran quen de recapacitar, dominados pola ira ou rancor, só pensaban en torturar e matar. Ainda hoxe queda a semente daquela salvaxe xeración, chea de asasinos sin escrúpulos, non son merecedores de perdón. Que este relato quede grabado nas mentes das nosas xeracións, que saiban o que aconteceu nesta nosa querida Cangas, onde por algúns, desgraciadamente, esta historia xa lles esqueceu. Podemos falar, hoxe, podemos brincar, podemos protestar, podemos gritar. Só hoxe, porque onte non podíamos falar, non podías brincar, nin protestar, nin gritar, nin ter outros ideales. Hoxe, podemos falar, porque onte alguén non calou, inda que o calaron. Gracias. Marta da Costa, pero penso que de Marta da Costa só leín hai 2 anos, así que voume cambiar ao noso querido Luis Chapela con este poema que é nun pobo mariñeiro. Aniquilaron os nosos dereitos e as nosas ideas debaixo dun gran penedo. Espallaron no fondo do mar as ilusións que eles desprezaban. Deixaron o pobo mariñeiro baileiro de esperanza. Con toda a súa crueldade, buscaron as persoas de madrugada, asasinaron a súa loita enchendo os fogares de vaguas. Puseron nas nosas mentes semente de mentiras que só os parvos as creron. Pero non sabemos quen foron aqueles que nos días escuros repartiron pans e peixes, loita e dignidade neste pobo.
Vamos cumprindo anos mantendo o zume reivindicativo da palabra para convocar, loitar e non esquecer. Cando morreu no 2016, porque foi unha injusticia, que un dos mellores poetas en lingua castelán de sempre, Marcos Arna, que non o puxeran máis corazón. O poema foi feito na cárcel Mi casa y mi corazón, sueño de libertad. Do libro Decidme como es un árbol, memoria de la prisión y la vida, Marcos Arna, prólogo de Saramago. Si salgo un día a la vida, mi casa no tendrá llaves, siempre abierta como el mar, el sol y el aire. Que entren la noche y el día, y la lluvia azul, la tarde, el rojo pan de la aurora, la luna, mi luz diamante. Que la amistad no detenga sus pasos en mis umbrales, ni la golondrina y luego, ni el amor sus labios, nadie. Mi casa y mi corazón, nunca cerrados, que pasen los pájaros, los amigos, el sol y el aire. Y ahora, te conocí de muerte, Marcosana. Ahora vives en mi memoria, en mi alma. Viento de dignidad, camarada. Todas as mulleres que, sen ser consideradas vítimas, pasaron moitas penalidades para sacar adiante as súas criaturas. Moitas veces soas, porque a barbarie, un grazas inmenso a todas elas por amamantarnos con memoria. En min e en todas. Nalgún poema pasei frío e pasei fame. Sentín padecementos que non eran meus, cos vosos fillos metidos no ferrado, coas vosas criaturas en riba dunha mula, cos vosos bebés nunha caixa de cartón, coas vosas crías ao lado da lareira. Nalgún poema pasei frío e pasei fame. Rompín seo coas mans para ir lavar a laga, con aquel sabón que non facía escuma, fabricado con pingo, sosa cáustica e unha gota sutil de amor. Nalgún poema caeume o leite aos pés, en canto sentín garnesar a miña filla, e no alto da noite delles de mamar a nenos de outro tempo, agarrados ao instinto de succión, como a quen apreixa os beizos contra o ar para extraer a luz do día. Nalgún poema pasei frío e pasei fame. Sentín apedrar o trigo contra a carne, quedaras por portas, apañar garabullos na memoria, prender o lume e ir por sono a fonte, para que durman os fillos da pobreza. Nalgún poema subiume o leite aos peitos como ascende a palabra ata o cerebro, agateñando igual que un gato nun bosque de glándulas, e fun todas as máis que son máis dos meus fillos. Nalgún poema pasei fame e pasei frío. Aos mártires de Alpieiro, pero no meu caso vai ser os mártires de Pereiro, da Corporación Municipal de Vigo, cando foi o día 27 de agosto, que foron fusilados todos ali nas paredes, nos muros de pedra do cementerio de Pereiro. Entonces, fixe unha crónica, unha poesía, feita titulada Cruces no peito. Cruces no peito é a hipocresía dos falanxistas e dos militares que presumían, que agardaban de católicos cando descoñecían o quinto mandamiento, que era non matarás. Entonces, vou facer o seguinte relato. Noite longa, noite oscura, amanece a luz no horizonte. Pasos na noite, de negras sombras, sombras que se achegan a min. Lobos de pel azul, famentos de odio e de mentes retorcidas. Lobos sen corazón, de cruces nos seus peitos, hipócritas de sobrada forza e faltos de razón. Camiño perdido na noite, reflexo de luz do novo día, viaxeiros con medo nos ollos, lobos de cruces no peito, desertores do quinto mandamento. De costas ao muro de pedra, pedras que foron testigos da injusticia, pedras que como tempo falarán, pedras feridas marcadas de sangue, dos voces generosos. Vexo homes con cruces nos seus peitos,
pistolas nas súas mans. Vexo unha luz, sinto un calor ardente nas entrañas, vexo a noite, pecho os ollos e quedoume a noite en min para sempre. Como nas vagas das mulleres violentadas, afogámonos na negra sombra das saudades nun horizonte ultramariño. Unha noite verde de azul memoria, violetas as areas da xunqueira, berramos iluminadas polas estrelas. Eneida, Enedina, lembra na praia ao seu home. Ese mar temo que traer. Agarimando as areas, pérdese nos seus recordos. Non te esquecerei nunca. Torturaron, mataron. Que lles fixeches ti? De sempre xa axudaches a todos. Raparon meu cabelo e deronme aceite de ricino. Sí, xa o sabes. Canto sofrimento. Hai vecinas que me axudaron. Eu tamén o fago cando poido. Vou pola casa dos veciños enfermos e póñolles as inxeccións que precisen. Xa fun sacando medo que me oprimía o peito. Moito traballo, José. Que vou á praza co cesto na cabeza vender peixe a Vigo. Estou contenta de ver medrar os fillos. Aos netos a boa. Rosiña, ha de traerno. Algún día ha de traerno o mar. Sí, aboa. O avó sempre está connosco. Nunca o esqueceremos. Non perdoamos o que os fixeron. Todos os asasinatos, a dor, o medo, o silencio. Has contar o que pasou, Rosiña, cando eu non estea. Que non se esqueza. Si, aboa, o terror do fascismo. Nunca. Non son deste mundo. Aboa, a noite vai fresca, mira a luz das estrelas. Olla, Rosiña, ese horizonte verde. Por que non me recitas un poema triste? Vale, logo vamos pa casa. Mirade como traballan os constructores de ruínas. Son pacientes, ordenados, ricos e necios, pero fan canto poden por ficar sós na terra. E cantemos, Rosiña, esa canción de medo na que entraban os fascistas por os Pirineos, que lle gostaba moito ao avó. Sí. Negras tormentas cruzan los Andes, nubes espesas nos impiden ver. Alza la bandera revolucionaria por el triunfo de la Confederación. Por José, o presidente do Sindicato de Fraternidade Galiñeira, pola súa neta que estivemos aquí outro día, que a verdade me emocionou moito. Gostaría de poder estar ela aquí e que pudiera facer o papel de Rosiña, porque eu con todo descaro collino a historia delas, ¿no? Como vedes. Pero bueno, gracias. Tocan a la puerta, incendian los sueños, parábolas que desfilan por la ventana. Cuando muere un poeta, una estrella pierde su luz en el universo de la palabra. La oscuridad desaparece. Cuando muere un poeta, ríen las gárgolas, crecen los engaños y el caballo del hambre se desboca. Cuando muere un poeta, los rojos cubren la tarde de pájaros habladores y el verde del bosque hace llorar al viento. Cuando muere un poeta, las estrellas fugaces quiebran el silencio
y los roncos tambores del día despiertan a la noche. Cuando muere un poeta, muere un soldado con el arma de la palabra en cada una de las manos. Llora el mundo y la oscuridad enciende una llama. No se apagará jamás en el instante de su vida. Cuando muere un poeta, los pájaros agitan sus alas de viento contra la montaña. La tarde se vuelve más tarde. Los colores rojos y plomizos incendian el mañana. Escribiu Florencio Quesada en Costa Rica fai unha década e semella que foi onte cando se remolaron os seus versos para chorar a morte da poeta palestina Eva Kamal Abu, cando os misiles do exército hebreo tocaron a súa porta, non para incendiar os seus soños, senón para rematar con eles. Si, os cabalos da fame desbócanse e rin as gárgolas. Ese occidente que asiste mudo e cego á barbarie, mentres agora mesmo toneladas de bombas seguen caendo sobre mestras e vendedoras de froita, sobre médicas e carpinteiras, e sobre miles de nenos e nenas que caen como estrelas fugaces, como poemas que apenas tiveron uns versos de vida. A noite na cidade é oscura, excepto polo brillo dos misís, silenciosa, excepto polo son do bombardeo, aterradora, excepto pola promesa tranquilizadora dunha oración, negra, excepto pola luz dos mártires. Boas noites. Entre os escombros de Jan Yunis se remolaron os derradeiros versos de Eva Abu Nada, poeta e bioquímica, muller palestina, pouco máis de 30 primaveiras que non volverán ver florecer as terreiras. Así como o poeta costarricense canta a morte dun poeta, tamén o mundo debe chorar a desaparición de Eva Abu Nada, unha estrela que perde a súa luz baixo as bombas, sabendo que os seus versos seguirán prendendo unha faísca na oscuridade dos que queren agochar o xenocidio. Os maternos ambos foron á guerra. En aquel momento non se preguntaba cal era a tua ideoloxía, viñan, levábante. Entonces quero falar un pouco de como foi súa vida. Foi un home que naceu sin pai, e como el sin escuela conseguiu chegar aos 90 anos con todas as capacidades e actitudes de sacar adiante unha familia con 9 fillos. O nome dele era Eduardo. Súas mans eran as de un anxo perdidos na inmensidade. Cada enruga da pel falaba da fame, falaba da vida tan dura que pasou para medrarle. El ainda non podía lembrar as andeinas nos montes, cando paseaba o gando, cada pedra onde se sentara a trotear o horizonte. Súa nai o criara sen pai e dende cativos ao mar o chamou. Non tuvera tempo de aprender a nadar, pero el remaba e remaba. E lotou unha guerra sen senso, nin consenso. Enarbolou unha bandeira que non era a súa e aprendeu a non temer a morte, a buscar a sorte en cada gateso. Criou con seu amor tantos fillos como os que collían naquela casa tan pequena, uns enriba dos outros, e doando roupa entre as mans para atraparse do frío. Ele era meu avó Eduardo, home de ben na galería da vida, rudo cos seus e sempre cun sorriso na faciana. Lembro que sen dentes amolecía o pan entre as encías e sempre seu cigarro negro, máis que a vida regalada para el. Non pode ir á escuela, pero ningún número se lle escapaba. Pilotaba sin carné o vello Land Rover e cando a néboa abrangaba o seu vasto mar, reloxo en man sabía no tempo onde ia acabar. Canta sabiduría regalada a necesidade de alimentar os seus. Moitas grazas. Un poema que fixo Valentín Paz Andrade dedicado a Alexandre Bóveda. Bueno, creo que xa todo o mundo sabe quen foi Alexandre Bóveda. Titúlase Noso Alexandre Mártir. 36, 36, 36. Taquicardia da historia dunha imaxe con pulsación esmorecida. 36, 36, 36. Que ancho o peito teu para os balazos,
con corazón equidimensionado, alcouve pola idea florecido, que regueiro de folgo para unha fe, por un agosto tráxico, xiado, ao despontar un día a mañanciña. 36, 36, 36, toda a xeografía de Galiza, aquí as aldeas, acolá as cidades, da miñota fronteira de Teixido, da Curota ao Caurel. Ali cabía dun costado ao outro mapa do corazón comprometido, augas, montañas, povos que lavabas, calcolorida carnal do pensamento. Aquel da Galiza acriboada ao cuspir os fusís sobre ti. 36, 36, 36, 7 cruces na tempa como escudo, 7 cruces e o cálix do grial, tatuaxe azul dos símbolos amados, unha terra a ceibar dalle as poutas, unha xente a curar da praga exódica, unha patria a facer. 7, 14 tiros na caeira contra un pino dos sinos de Pondal, contra un pino de froumas a cair, contra un pino de ponlas a chorar. 36, 36, 36, e unha bandeira de Galicia curto, cada leito a pechar, para o teu peito aquecer no máis alá. Gracias. E as que quedaron son mártires. Hai que verlo así, naquela situación que se queda. Esta é unha terra de néboa e penumbra. Mais alá dela atópase o mar da morte, onde comeza o inferno. Por moito que as verdades se neguen, que non se recoñezan as barbaries, nós seguiremos a recordar, porque a razón nos acompaña sempre. Hai verde polos camiños novos, a brisa suave é unha caricia de vento limpo, en terra e no mar. Nunca ficamos mudos, os ecos que se gardaron nunca calaron, e seguirán a pedir xustiza àqueles que siguen facendo o sol. Prenderon as persoas por dicir o que pensaban, pisaron os seus corpos, reprimiron as súas liberdades, flores que arrancaron para escarnio das familias. Asasinaron as alegrías, secuestraron a esperanza, mutilaron os sonos en nome de Deus e da patria. Os nosos mártires, galegos, ciscados polas cunetas, nos piden que sigamos loitando, denunciando os asesinos con voz clara e firme. Hai gritos que son poesía, como os, e poemas que non teñen voz, versos que son gritos en silencio, que son poesía. Sigamos a escribir e soñar, camaradas, mantendo a memoria sempre viva. Que é imprescindible, bueno, pois facer estes actos e reflexionar sobre o que está a acontecer en relación ao que aconteceu. Non traio nada meu, ia ler un poema acabo de ler un libro de Luís hai unha semana, pero como xa leron a Luís, se liches e tamén vas me permitir que pase a segunda opción. Autonomía. Imos aos referentes. O teito é de pedra son os muros e as terras, de pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire e as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que o lonxe espreitan, feitos están tamén de pedra. E eu, e nós, morrendo nesta longa noite de pedra. Celso Miguel Ferreira. Xamais o sentiu como seu. Imagino aqueles días coa anguria nos ollos, arrodeados da incerteza que aniña nun mal soño. Imagino o medo tras cada pisada e os malos augurios cando petaban na casa. Cantas almiñas ficaron esgarradas, sen vida sen sosego, o son da metralla. No nome da bandeira, aniñaba a desolación, censuraban a palabra. Tervío o noso no peito,
que mal Deus gobernaba. Derruíase a terriña, fendíase Galicia, tamén España. Gloria e descanso ás vítimas de tan infames matanzas. Pola honra de todas elas, seremos un mañá mellor, e que aquela gadaña fique enterrada. Loitemos pola paz, sin que semella sinalada, sempre un paso ao fronte, daquel pasado non queremos nada. Soterremos a tiranía, xamais lle cedamos a palabra. Loitemos dende a memoria, porque ela sempre estará de garda. Calma, se sentindo a verdadeira memória com o seu peso indelével nesse pedaço de terra, nesse solo sagrado, de onde a dignidade se fez enorme e onde a indignidade foi insuportável. Falamos nas ilhas de São Simão. São horas de zarpar. Temos que mostrar aos novos e recordando aos menos novos que são os seus maiores aqueles que fizeram a liberdade. E para que eles hoje fossem livres, deram a vida, passaram mal. São horas de zarpar, exigindo o respeito pela memória que cada um deve transportar em si próprio, mesmo quando não a aceita. Ela está impressa indelevelmente no seu ADN. São escritos imborráveis, são contra a sua própria e ilegítima vontade. São horas de zarpar, arrostando contra as prepotências dos saudosistas neofascistas que pretendem ocultar os seus crimes e os crimes dos seus maiores, modificando, torturando a própria memória através de notícias falsas e sempre a seu belo prazer e impunes. São horas de zarpar contra a expansão do neofascismo que se expande atualmente perigosamente sem freio nem travas de nenhuma espécie. Estas estão ocultando violentas intenções de partidos que vão descobrindo finalmente as suas caras de extrema-direita. E estas são contra as liberdades de cada um dos cidadãos. E em cada momento propõem cada vez mais restrições subliminares de tudo aquilo que custou sangue, suor e lágrimas a conquistar. São horas de zarpar a novos e luminosos horizontes, onde o brilho e a esperança num mundo de liberdades maiores, mas sempre sem olvidar que as desigualdades têm que diminuir de forma total. Muitas graças.